estou reventado, tipo. A ver si acaba esta vendima dunha vez. Que nos queda? Pois creo que pouco máis. Que facemos? Non sei, eu tomaría un viño. Iso parece un boas vídeos, 2022. Espectacular. Pues ben, A ver, aquí non ¿dónde sei. estás? ¡Hombre! Casualmente, temos aquí o Boas Vides 22. Mira que casualidade. Pues mira, escolle aí, vamos a abrir. Abro eu. Bueno, pues veña, dalle. Esta vendima vai acabar connosco. Se non fora por estas cousas, non sei que sería de nós. Bueno, entón, contanos aí, Antonio, onde nos atopamos e que viño imos tomar? Para que a xente así un pouco que nos está vendo saiba que vamos a tomar. Vale. Proba a ver se está ben. Está moi ben, Non é porque sexa o viño que fago eu, pero a verdade é que está un viño que está bastante ben. Notase que é unha boa viña. Esta de San Lourenzo da Pena é un viñedo histórico, datado xa no 1210. Ao fondo podemos ver a igrexa e a antiga granxa que hubo aquí. Bueno, o que ten esta viña sobre todo é variedades distintas, como este viño que sae daqui. Padeiro, Caíño Longo, Caíño da Terra, Carabuñeira, Sousón, Blancellao, son a grande parte das variedades que están aquí. Isto é unha mestura delas. Vale. Unha pregunta para os que non saiban mellor que pode ser a carabuñeira. Carabuñeira en Portugal chamaselle Touriga Nacional e é unha variedade que está moi presente tanto no norte de Portugal como no sur de Galicia, sobre todo nos vales do Miño, do Avia e en menor medida do Sil. Vale, entón, ti... E no Val do Támega. E ti que dirías que é especial este viño? Por exemplo, comparado con outros viños tintos e bueno, especialmente no Ribeiro e en Galicia tamén. Bueno, vamos a ver, eu tento facer o millor que me dá a terra. Neste caso, eu penso que o máis importante do viño é a viña, a forma de traballala, a localización, o tipo de terra e tamén a climatoloxía que hai aquí, non? Nós estamos moi protegidos dos ventos húmidos do sur e das borrascas, por tanto atopámonos ante un verão bastante seco, unhas oscilacións térmicas bastante interesantes entre o día e a noite, con cal os viños a esta altitud que estamos son os 225